O Bloque Nacionalista Galego tamén vén de facerse eco deste problema. A través do seu portavoz de Pesca no Parlamento, Daniel Roda, espectacular desta especie, sen que a Consellería do Mar faga nada. Para o nacionalista, a Consellería que dirixe Rosa Quintana debería dar explicacións, tendo en conta que dende o ano 2012 se está a desenvolver unha liña de investigación a través de diversos ensaios do que os... A martelia é o que digo eu, nun corpo sano non entra bicho, nun corpo enfermo entrache todo, e as rías non están sans. A min que me veña a dicir calquer representante público se desde o Grove hasta a Guiño funciona algunha depuradora de xeito, sendo a xente que bota todo ao mar, a cantidad de persoas que demos de ser nesta ría, están as rías saneadas. Eu penso que é iso. Foi informado. O deputado augura ademais expectativas pouco esperanzadoras. Eu penso que polo menos 10 anos ven que non temos berberecho. Pero o berberecho deste de ter 5 ou 6 kilos de tope, 4 kilos de tope, 6 kilos de tope, estamos a 1, a 2, a ningún. Entón, a noso do berberecho, incluso máis. Eu digo que desde que se apareceu o berberecho caeu a produción da ameixa. O berberecho é unha especie que abre o terreno que se apega á cría. E cando hai berberecho que as praias están sans, cando non hai berberecho que pasa algo. O Bloque Nacionalista Galego tamén vén de facerse eco deste problema. A través do seu portavoz de Pesca no Parlamento, Daniel Rodas, pídese á Consellería do Mar que informe das causas da alta mortandade de berberecho na ría de Arousa e sobre que medidas vai adoptar. O deputado nacionalista asegura que este é un problema que se ven producindo dende o ano 2012 e sobre o que se apuntan diversas e variadas hipóteses para xustificar a caída tan espectacular desta especie, sen que a Consellería do Mar faga nada. Para o nacionalista, a Consellería que dirixe Rosa Quintana debería dar explicacións, tendo en conta que dende o ano 2012 se está a desenvolver unha liña de investigación a través de diversos ensaios, do que o sector aínda non foi informado. O deputado augura ademais expectativas pouco esperanzadoras para o sector ante a próxima campaña, despois dos mostreos realizados, instando a Xunta a adoptar medidas para combater o problema. Axentes da Gardacostas e da Policía Autonómica veñen de realizar unha operación contra o furtivismo na ría do Burgo e na ría de Arousa, que se salda coa identificación de máis dunha trintena de ilegais e o comiso de 23 aparellos de traballo e 78,7 kilos de berberecho e ameixa. Os aparellos e o marisco incautados pertencían todos ao operativo da ría do Burgo, xa que os ilegais da ría de Arousa lanzaron todo o produto extraído ao mar, así como os instrumentos que estaban a utilizar. As 17 persoas que identificaron os axentes por estar mariscando de forma ilegal concentrábanse no municipio de Boiro, concretamente nos areais de Barraña e Mañóns. Ante a reiterada actividade dos furtivos, a Consellería do Medio Rural e do Mar insiste na importancia de mercar marisco dentro da legalidade para non comprometer a nosa saúde. Tras os pasados comicios no seo de cada confraría galega no pasado mes de xuño, agora ábrese o prazo para escoller os representantes das federacións provinciais e galega de confrarías. O período electoral comeza o 20 deste mes, cando se escollerá o comité executivo e o presidente de cada federación provincial de confrarías de pescadores. Segundo se ven de publicar no Diario Oficial de Galicia, o proceso finalizará o 23 de outubro, día do nomeamento dos órganos reitores da Federación Galega de Confrarías, e entre elas a figura do seu presidente. A portavoz do Bloque Nacionalista Galego no Congreso, Olaia Fernández Davila, presentou unha iniciativa parlamentaria na Cámara Baixa na que demanda a ministra de Agricultura, Isabel García Tejerina, que realice xestións ante a Unión Europea para que se recoñeza a arte de pesca de arrastre á parella, utilizada nalgúnas zonas de Galicia, e que resultou excluída da normativa comunitaria. A deputada nacionalista alude ao expediente de infracción aberto por inspectores franceses e herdado por inspectores españois a varios barcos galegos polo uso desta arte de pesca, que segundo ela é un método que non aparece no regulamento comunitario, que obviou unha especificidade da pesca galega.
Por esta razón insta o Goberno Central a recoller esta arte de pesca, que é ademais, segundo ela, diferente do aparello dos arrastreiros franceses e tamén o doutros estados. 421 barcos en tránsito empregaron os peiraos autonómicos da ría de Pontevedra durante o mes de xullo. Nas dársenas deportivas o crecemento medio foi do 7% respecto do ano anterior, aínda que o ranking encabeza o de Portonovo, que rexistrou o maior aumento da actividade, seguida de Sanxenxo e Combarro. O de Pedras Negras en Ogrove mantívose. E é unha valoración positiva, sobre todo porque o ano pasado, o ano 13, xa fora un ano dun incremento certamente salientable do número de tránsitos e que este ano non só se manteñen, senón que se incrementan. A nivel galego, os peiraos autonómicos superaron en xullo de 2014 os 2.000 tránsitos, un 10% máis que no ano pasado. Irlanda, Francia e Reino Unido son os países de orixe da maioría das embarcacións. O perfil destes navegantes é un perfil de xente cunha importante poseedores dunha importante cultura náutica, son xente que saben perfectamente o que queren e que valoran especialmente pois o deseño dos portos deportivos galegos, a calidade dos servicios que se prestan. O importante esforzo de promoción que se está a facer dende o Ente Público e Turismo de Galicia explica en parte o éxito dos peiraos galegos, e que sempre están presentes en eventos do sector do turismo náutico, como os salóns náuticos de La Rochelle e de París. Contamos co apoio e co respaldo, por suposto, das empresas xestoras e, por suposto, tamén dos clubes náuticos e tamén dos concellos onde están radicados estos portos deportivos. Sobre o transporte de pasaxeiros, o presidente de Portos explicou que no mes de xullo máis de 20.000 persoas empregaron este servizo dende os portos de titularidade da Xunta, tanto con destino CIES como ata ONS. O Concello de Cambados, xunto ca Denominación de Orixe Rías Baixas e Portos de Galicia e a Axencia de Turismo de Galicia, participarán de xeito conxunto este ano no Salón Náutico de Gran Pavois, que se celebra na localidade francesa de La Rochelle entre os días 25 e 30 de setembro. Con esta iniciativa, o Concello cambadense e a de Rías Baixas intentan axudar a consolidar Galicia como destino turístico náutico de primeira orde internacional e ao tempo promocionar os nosos viños que serán servidos nos actos institucionais que ali se desenvolvan. Unha das accións estrela que está a desenvolver o Concello cambadés é a de encher de contido as infraestructuras náuticas da zona do Pombal a través da creación dun produto turístico denominado Paseos Náuticos, creados e desenvolvidos na Bretaña francesa con gran éxito. A intención da mesma é que a través de embarcacións menores a remo como caiacs de mar poidan achegarse a este espazo veciños e visitantes, así como dinamizar a náutica recreativa lixeira neste espazo. O Club Náutico de Ribeira xa dispón de novo pantalán, grazas ao convenio de colaboración asinado o pasado mes de xuño co Concello e que posibilitou financiar a súa execución. A través deste novo pantalán preténdese potenciar o turismo náutico na localidade. Precisamente a nova infraestructura, construída con fondos procedentes do GAC número 5, ten entre os seus obxectivos e usos preferenciais a de servir de atraque de embarcacións destinadas ao transporte de viaxeiros pola ría, así como tamén a catamaráns e outros. O executivo ribeirense valorou como rotundo éxito a primeira exaltación do polvo celebrada esta pasada fin de semana en Palmeira. Ata a carpa instalada para a ocasión na esplanada portuaria achegáronse numerosas persoas, non só do Concello, senón tamén doutras procedencias, atraídos por degustar este manxar da nosa ría. A cita gastronómica superou ademais as mellores das expectativas previstas pola organización, xa que o bo tempo existente propiciou tamén a chegada masiva de xente. Así apúntase a que, ademais dos 1000 kilos de polvo consumidos, houbo tamén outros produtos como churrasco, mexillón e empanadas, proba do éxito de asistencia á festa. Da preparación de todo encargouse un vello coñecido deste tipo de citas gastronómicas, como é o polbeiro Manuel Veloso.
A par da propia degustación desenvolvéronse tamén outras actividades complementarias, como é o caso dunha exhibición de zumba e outra de taekwondo, a cargo do Natural Sport. A música tamén tivo seu protagonismo, coa actuación dunha charanga e varios grupos musicais, que se encargaron de amenizar a festa, tanto na xornada do sábado como na de onte domingo. O éxito desta primeira festa do polvo de Palmeira xa fai pensar nunha segunda edición. A cita foi organizada polo Concello de Ribeira, coa colaboración da Comisión de Festas de Palmeira e tamén varios establecementos hostaleiros da localidade. O equipo español da Volvo Ocean Race, liderado por Pedro Campos, navegou pola ría de Murosnoia ante a mirada de numerosos espectadores que agardaban a súa chegada no peirao de Portosín. Esta escala da tripulación faise máis especial se cabe, tendo en conta que foi a última antes de partir cara a Alicante, porto de saída da volta ao mundo a vela. Na embarcación con base en Sanxenxo navegaron a conselleira do Medio Rural e do Mar, Rosa Quintana, o alcalde de Portodosón, Luís Soujo, e o subdelegado do Goberno na Coruña, Jorge Atán. O presidente do Real Club Náutico de Portosín, Fernando González, tivo palabras de agradecemento por unha visita tan destacada como esta. No os podéis imaginar el nivel de esta tripulación en cuanto a sus logros deportivos. Entonces, que estén hoy cada uno de ellos por sí mismo merece un acto como este, no tengáis ninguna duda, cada uno de ellos por sí mismo. O sea, tenemos aquí un doble ganador de la Vendée Globe, que es la Vuelta al Mundo en solitario, que solo él ya merecería pues todo lo que este club dentro de su modestia le pudiera ofrecer. Entonces, dar las gracias a toda la tripulación por esta visita y, por supuesto, dar las gracias de verdad. Ademais, o presidente da entidade sonense destacou o traballo realizado por Pedro Campos. Es el alma mater del Team Campos y de alguna forma pues el mago, porque en estos tiempos que corren yo creo que solo se puede catalogar así, que ha conseguido que de los 7 equipos que este año van a participar en la Volvo Ocean Race, uno sea español y además dentro de ser español sea gallego, lleve la grímpola del Real Club Náutico de Sanxenxo en su popa. Yo creo que esto, si siempre ha tenido un valor extraordinario, en estos tiempos el valor pues es incalculable. Pola súa parte, o director xeral do equipo español que navegará durante 9 meses ao redor do mundo adiantou que toda a tripulación loitará duramente para deixar en bo lugar a Galicia e a España. Vamos a competir, como siempre, al máximo. Tengo que reconocer que hay una pequeña posibilidad de que no ganemos la Vuelta al Mundo, pero no hay ninguna de que no dejemos el pabellón de Galicia y España muy alto. O remate do acto, o equipo foi galardoado coa insignia do Náutico de Portosín. Pedro Campos recibiu ademais a insignia de ouro do Concello de Portodosón da man de Luís Soujo. Boiro, Ribeira, A Pobra e Rianxo, os 4 concellos que conforman a mancomunidade, compraceronse en presentar o primeiro campeonato de padelboard que se vai desenvolver na praia de Coroso o 13 e 14 de setembro. Esta competición estará dirixida tanto a profesionais como a afeccionados. Ademais, Suparousa Norte anima a todos os visitantes a coñecer máis acerca desta modalidade do surf mediante bautismos de mar gratuitos. En España, o padelboard é aínda un deporte descoñecido para moitos, pero como ben explicou o presidente da mancomunidade, ten a súa orixe moitos anos atrás. Esta disciplina está inspirada no sistema que os habitantes das Illas Polinesias seguían para desplazarse nas súas canoas. O sea que, como vedes, xa é moi antigo. Comezou a practicarse como tal en Hawái e estendeuse por todo o mundo. O padelboard é unha variante do surf tradicional que se practica no mar sobre unha tabla, pero neste caso existe a axuda do remo. Con este campeonato búscase potenciar as posibilidades da ría de Arousa, xa que as distintas praias son idóneas para o desenvolvemento da actividade e tamén dar a coñecer un deporte sinxelo entre toda a veciñanza. Os que non se animen a subir a táboa poderán ver a proba técnica desde terra. O SUP Arousa Norte corresponde ás siglas Stena Padelboard. Como ben indicou antes o alcalde, vamos a ter 2 modalidades.
a de travesía, que é unha travesía de uns 8 km que vai a chegar a varios concellos, e a técnica, que é unha proba de sprint máis curta e máis espectacular, na que se dan varias voltas a un circuito, e no que os viraxes e os remontes van a ser moito máis espectaculares. Na praia de Coroso, concretamente no espazo habilitado para o campeonato, haberá unha zona de exposición de materiais deportivos de distintas marcas comerciais.